Quero enviar un saúdo a todas as persoas participantes neste terzo seminario internacional e presentar o Centro de Extensión Universitaria e Divulgación Ambiental da Galiza. Comenzando por explicar onde é que nós estamos, na Galiza, ao norte, acima de Portugal, no suroeste de Europa, no extremo occidental da España. E é aquí onde nós traballamos un enclave privilexiado, un castelo do século XVIII accesible de maneira pionil, aínda que con condicións para nunha emerxencia poder entrar unha viatura, na baía do que é a cidade da Coruña, unha das cidades máis importantes da Galiza, nunha contorna de uns 400.000 habitantes. É un proxecto que é compartillado polo Goberno Regional da Galicia e o Goberno da Xunta de Galicia, pola Universidade da Coruña e pola Cámara Municipal, que é a propietaria das instalações onde que nós estamos. E un proxecto que nos seus estatutos afirma cales son os seus obxectivos. Acho que fica claro que si o noso traballo é o intercambio científico, a educación ambiental, formación, información, pesquisa, asesoría e documentación, os espazos potenciais de traballo con todo o que ten a ver co ambiente son moito amplos. E é importante dizer que o SEIDA é un centro de referencia en educación ambiental, mas que o que iso significa? O centro de referencia é un centro que se supón que ten que ter unha cualidade acima da media, mas os requisitos que cualquier centro de referencia debe cumplir é, por unha parte, ter unhas instalações estáveis, propias ou cedidas por alguén. Por outra parte, ter unha equipa educativa e de xestión do centro estável. Por outra parte, ter un programa tamén continuado de educación, sensibilización, formación ambiental e, por fin, ter un centro de documentación ambiental. Ter recursos que poidan ser utilizadas por outras institucións de maneira que este centro poida funcionar como un dinamizador das outras iniciativas que no territorio, no país, están a ser promovidas e, por tanto, fortalecer o conxunto do tecido das persoas que traballan a favor da causa ambiental. A experiencia de máis de 20 anos de traballo levounos a organizar internamente o que nos facemos en estas 5 liñas que eu amozo na pantalla. Por unha parte, a formación. Por outra parte, a educación ambiental en sentido estricto, a documentación, a que facía referencia, a cooperación e a pesquisa ou a investigación en diferentes áreas. Poñerei rapidamente algúns exemplos do que é que nos facemos en cada unha desas áreas. Nas actividades de formación, ao final, insistirei de novo en que son de formatos moito diversos e tamén dirixidos a públicos moito variados. Aquí estamos falando da sostenibilidade. Este é un exemplo de outra actividade que organizamos xunto co tecido empresarial do noso territorio para intentar implicar a esas empresas que ten unha sensibilidade social e ambiental na luta contra as mudanzas climáticas, conxuntamente con outros parceiros que teñen experiencia en traballar nesta liña, organizar encontros como o 6º Encontro Nacional de Nature Watch, de turismo da natureza como un recurso para promover a iniciativas en territorios con valor de conservación e que ao mesmo tempo deixen recursos para as persoas que moran nesos territorios. Colaborando coa Universidade da Coruña na súa oficina de educación ambiental propia da universidade e que organiza actividades nas que falan con nós para colaborar co que eles facen. Formación tamén en moitos formatos,
Unha, como se pode ver, son presenciais nas nosas instalações, noutros enclaves onde nós tamén traballamos ou onde somos chamados, e tamén unha formación online, neste caso, sobre a promoción dunha cultura oceánica e a problemática dos océanos, né? Tamén de diseño de actividades educativas para capacitar aos educadores e as educadoras ambientais e contribuir á súa formación. Colaboramos as Universidades Autónoma de Madrid, a Universidade Complutense de Madrid, a Universidade de Alcalá de Henares, nun máster en xestión de espazos protegidos, onde, por certo, con frecuencia máis da mitade do alumnado deste máster ven de Latinoamérica. E contribuímos tamén á formación preprofesional das persoas que ten estudos universitarios nas áreas que ten que ver con todo o contexto ambiental no que nos traballamos, tanto en ciencias da natureza, ciencias do medio, como ciencias sociais e en prácticas participativas. Os programas de educación ambiental van fundamentalmente dirixidas ao colectivo escolar, aínda que tamén facemos educación ambiental non formal, non só no sistema educativo formal, mas tamén vai desde as crianzas na edade infantil até a formación universitaria. Trazo aquí dous exemplos desos programas que nos desenvolvemos. Este é un programa que nos consideramos moito ambicioso, con unha das 4 provincias nas que está dividida Galiza e con moitas cámaras municipais nese territorio, e traballamos apoiando un programa de compostaxe dirixido a mellorar a xestión do lixo nese territorio e a aumentar o extraer da necesidade de tratamentos, de aterramentos, por suposto, evitando a incineración, o lixo que se xera nese territorio, con un programa educativo que aquí fica recollido, que vai desde traballar cos propios escolares, a formación do profesorado, a xeración de materiales educativos, etc. Un programa similar temos na provincia onde que o noso centro está. Neste caso, este programa vai dirixido a valorizar os espazos naturais protegidos que temos na provincia da Coruña, vai destinado a sensibilizar sobre a problemática das mudanzas climáticas, sobre a problemática do lixo mariño, en particular os plásticos no mar, e sobre a soberanía alimentaria, sobre promover o consumo de produtos locais producidos polos produtores locais, consumir produtos de proximidade, produtos que en moitos casos están producidos en ecolóxico, que nos promovemos que na medida do posible así sexa, e que van ter moitas máis cualidades nutricionais e moitas máis cualidades organolépticas, e tamén con unha programación que incluye desde traballar cos diferentes niveis escolares, as saídas ao campo a visitar espazos de alto valor paisaxístico e de conservación, a promover tamén a xeración de recursos educativos, etc. etc. O Centro de Documentación coordina todas as actividades que ten que ver con esos recursos que nos poñemos a disposición de todo tipo de públicos, desde as persoas que están a facer pesquisa universitaria, quer no ámbito da conservación, quer no ámbito da educación, noutros ámbitos, quer no ámbito do urbanismo, quer no ámbito da planificación territorial, recursos didácticos, recursos de primeiro nivel científico, recursos en formato papel, libros, folletos, en formato digital, etc. E, ademais, desde este centro de documentación promovemos unha cantidade moito ampla de actividades diversas e movemos os recursos que nos podemos disposicionar para os diferentes públicos target que nos temos identificado
e que levaría moito tempo que eu non dispoño para podervos contar con detalle, mas que merecería por si só unha palestra. Estes son exemplos de ese tipo de recursos que se xeran e do tipo de actividades que son promovidas desde este centro de documentación. Mas acho que tamén é moito importante resaltar outra coisa. Nos formamos parte dunha rede que se chama RESIDA, Rede de Centros de Información e Documentación Ambiental do Estado Español. Somos moitos centros, desde universidades, ministerios, gobernos das distintas comunidades autónomas de España, institucións científicas ou divulgadoras que traballamos en rede, o cal permite disponibilizar moitos máis miles de recursos que entre todos compartillamos e que nos fai moito máis fortes que se traballáramos sosiños. E depois publicamos materiais, quer de carácter divulgativo, quer de carácter científico, quer de carácter plenamente encadrado no que a educación ambiental significa como campo ou como área de traballo. E temos unha liña de cooperación. Algúns exemplos que eu traxo aquí é que, por unha parte, traballamos con moitas institucións diferentes, desde organismos internacionais como a Unión Internacional de Conservación da Natureza, coa cooperación española, o Goberno de España, co noso goberno da nosa comunidade a Galiza, con universidades, etc. E depois tamén con institucións de outros países cos que compartillamos experiencias e somos colegas, desde a Universidade de Chapingo no México, desde a Universidade de Londres, a Universidade de Rhode Island nos Estados Unidos de América, na área da xestión integrada das áreas costeiras, coa Universidade Federal da Bahía, con gobernos como, neste caso, o goberno insular da Illa da Palma nas Illas Canarias, na costa africana, como parte do Estado español. E promovemos diferentes iniciativas. Unha delas, axudar a problemática da xestión do lixo na República Democrática de Santo Tomé e Príncipe, na Illa do Príncipe, que é reserva da biosfera co que non estamos xeminados, e depois falarei un bocadiño nada máis desta aventura, tamén con a reserva da biosfera dos Bixagós na Guiné-Bissau. Estamos a colaborar co goberno e con distintas institucións de Guiné-Bissau como un contributo á formación e a millora da cualidade de traballo dos mariñeiros e dos pescadores locais. Estamos, de facto, pendentes de que en pouco tempo vai estar aquí o ministro das Pescas connosco, con Cabo Verde, a través do Instituto Pedro Pires, fundado polo creador do país, como país independente, que foi o primeiro ministro durante os primeiros 15 anos da República. Estamos agora armando un proxecto para compartillar con eles a capacitación para a gobernanza de 2 illas que veñen de ser declaradas tamén reservas da biosfera. Por suposto, con Brasil e particularmente a través do amigo Marcos, que é parte xa da nosa casa. Marcos é tamén Seira. Con este protocolo de cooperación coa Universidade Federal de Bahía. Estamos poñendo en marcha tamén a través dese programa que eu explicaba de xestión da compostaxe con centros educativos da Mongolia, que están a aplicar un modelo similar coa axuda da cooperación británica e colaborando no que é todo o histórico dos congresos internacionais de educación ambiental dos países e comunidades de lingua portuguesa. E, por suposto, a Galiza, que foi a anfitrioa do primeiro congreso que se celebrou aquí no noso país, en Santiago de Compostela, e agora estamos traballando para o próximo, que no mes de xullo acontecerá en Mozambique. Depois, nesa área de pesquisa, de investigación, estamos traballando en algúns proxectos que para nós son moito valiosos, coa axuda de fundos europeos e do Estado español para promover a creación de áreas mariñas protegidas,
porque nós estamos a comprobar como no noso territorio por el circula unha das rotas de migración de aves mariñas máis importante do planeta, que é fundamental identificar e protexer. Da mesma maneira que outros proxectos de hábitats litorais, de pradeiras mariñas, moito valiosos e moitos casos que están ameaçados, pois tamén para estudar e para divulgar o seu valor e intentar conservar. Iso é o objetivo fundamental deste proxecto que eu estou a mostrar. E depois non quería rematar sin falar de que desde há 10 anos o noso territorio é Reserva Mundial da Biosfera. O noso centro está enmarcado nese territorio e, por tanto, tamén traballamos como centro dinamizador dos procesos de educación ambiental, nos procesos de sensibilización, nos procesos de comunicación de por que é importante ser reserva da biosfera e que valores justifican que o sexamos. Na Galiza temos 7 reservas da biosfera, ese é o territorio da Galiza. As diferentes cores son as diferentes reservas da biosfera, esta é onde nos ficamos, e a terceira parte de todo o territorio da Galiza está hoxe dentro desta figura internacional promovida pola UNESCO dentro do programa MAB, Persoa e Biosfera. E dentro dese programa desenvolvemos moitas actividades en colaboración co noso goberno da Xunta da Galiza, que puxo en marcha unha rede de coordinación de todas as reservas da biosfera da Galiza, que traballamos da mao coa rede española, coa rede iberoamericana e co toda a rede mundial. Inclusivemente, desde a propia CPLP, na reunión dos ministros do ambiente da CPLP decideuse promover a creación de reservas da biosfera en todos os países da CPLP. Moitos xa ten, o Brasil obviamente ten, Portugal obviamente ten, mas há outros países onde estamos camiñando para crear un espazo cooperativo común. E ben, para rematar, deixar constancia de que as nosas actividades teñen tipoloxías moito diversas, non sempre facemos as mesmas cousas e sempre da mesma maneira, senón que as facemos en función dos obxectivos que nos perseguimos e dos destinatarios. E os destinatarios tamén son grupos moito diversos, desde o sector académico a traballadores das administracións públicas, a xestores de áreas protegidas, ao sector productivo local, a comunidade educativa, os mestres e profesores, as organizacións que traballan na defensa do ambiente, os media, etc. E, como final, no balanzo das actividades deste último ano pasado, do ano 2022, nos realizamos unhas actividades formativas que nos permitiron chegar a máis de 1.250 persoas. Polos programas de educación ambiental pasaron 30 moitas mil persoas en total. Nas nosas actividades neste ano, por elas, pasaron, poderonse formar, poderonse sensibilizar máis de 40.000 persoas. E, ben, volvendo a onde comenzaba, só unha reflexión. Acho que este modelo de centro de referencia é replicable noutros países, noutras rexións. De facto, xa desde Angola solicitaron a miña colaboración para crear o Centro Nacional de Educación Ambiental de Angola, tamén en Cabo Verde, tamén en Timor-Leste. O Marco Sorrentino ten a ilusión de crear un gran centro de referencia que dinamiza a educación ambiental primeiro na Bahía, mas pode ser tamén máis ambicioso. O Brasil é máis que un país, acho que é un continente e, por tanto, há espazo para máis de un centro de referencia. E, ademais, outra cousa que é importante, porque non teñen que ser todos exactamente o mesmo, mas adaptados aos seus contextos locais, regionais ou nacionais. E con unha programación que fortaleza aquelo que se detecta como principales necesidades da sociedade civil e dos líderes, tanto locais como políticos, dese territorio, dese país que están dispostos a traballar a prol do ambiente.
e eso é posible aprender da nosa experiencia e espero que sexa interesante como espazo de unha reflexión para o futuro. Moito obrigado.